Saudos, que tal, como están? Continúa a polémica polo pregón pronunciado por Carlos Santiago para abrir o entroido pasado sábado, no que fixo comentarios obscenos relacionados co apóstolo e coa virxe do Pilar. A noticia está en boca de todos, tamén a nivel nacional, mentres a catedral vén de organizar un acto de desagravio que se vai celebrar o vindeiro sábado pola tarde. Foi el Correo Gallego o primeiro en facerse eco do polémico pregón pronunciado o pasado sábado polo dramaturgo Carlos Santiago, no que, segundo os presentes, fixo alusións obscenas ao apóstolo e á Virxe do Pilar. Unha noticia que xa traspasou o ámbito municipal, chegando a varios medios de Aragón e estatais. Así as cousas, o alcalde non quere entrar en polémicas defendendo a liberdade de expresión no contexto satírico do pregón. Pareceme perigoso este xogo. Quen vai establecer os límites do políticamente correcto? Quen vai establecer os límites que podan ferir ou non poda ferir sensibilidades nun contexto do humor e nun contexto do entroido? Pareceme perigoso, e isto o digo, porque dende o día de onte, en redes sociais, non só a min personalmente, que xa estou afeito a determinadas situacións e pondero cales son importantes ou non, pero a propia persoa en cuestión, ten existido amenazas de morte, amenazas personales, insultos varios. A oposición foi moi crítica co pregón que cualifican de zafio e de mal gusto. Lamentamos profundamente el contenido del pregón y lamentamos también profundamente que el alcalde de Santiago porfíe e insista en justificar un pregón absolutamente zafio, ¿no? Y lo lamentamos más allá de que pueda herir pues la sensibilidad de algunas personas por lo que tiene de zafio, por lo que empaña la imagen de Santiago en el conjunto de España, ¿no? Pues es triste saber que hoy pues en Zaragoza y en toda Aragón se está hablando de Santiago de Compostela. Santiago de Compostela es una capital de cultura europea y se supone pues que aquí pues somos capaces de bueno pues de presentar o de pronunciar pregones pues bastante más elevados desde el punto de vista literario, desde el punto de vista estético. Eu son un católico practicante. A mí personalmente este tipo de declaracións que podes coitar non afectan para nada ni nas miñas ideas ni na maneira que teño de vivir cas miñas ideas. A mí non me afecta, pero entendo que pode haber xente que sí que se senta molesta e que sente herida a súa sensibilidade. Eu penso que hai cuestións que a propia elegancia, vale, o propio sentido do que representa Santiago e a proxección que ten Santiago, concretamente, cunha cuestión como é o Camiño de Santiago, e obviamente, con todo o contorno de que é a terceira gran urbe de peregrinación, non, do mundo católico, pois a verdade é que eu penso que tampouco é tan complicado pois manter un respeto ás sensibilidades de todo o mundo. Así as cousas, o arcebispo e o cabido da catedral, facéndose eco do sentimento dos católicos, manifestou o seu profundo sentimento de pena por un feito que consideran deplorable. É por iso que convocan para o vindeiro sábado ás 5:30 da tarde un acto de desagravio cunha vixilia de oración polo apóstolo e a Virxe do Pilar. Este xoves tamén estamos pendentes do Pleno, onde o punto máis importante da orde do día non foi outro que a aprobación ou non do convenio para a construción da depuradora do Souto. Un debate moi esperado, pero que terá que agardar, xa que o documento contaba cun reparo suspensivo da intervención. Antes da sesión, o alcalde quixo explicar a posición de Compostela Berta con respecto a EDAR. Antes do debate no Pleno, o alcalde quixo lembrar como foron as negociacións entre Compostela Berta e Xunta de Estado para a construción da EDAR do Souto. O rexedor explicou que a súa intención foi, dende o inicio, mellorar a tecnoloxía da depuradora, mellorar o acordo de financiamento e tamén darlle seguridade xurídica ao proxecto, no que non se tivo en conta o Concello de Ames, que agora vai recurrir o emprazamento. Segundo explicou Martiño Noriega, xa non hai marxe para seguir a negociar e o diálogo mantido ata de agora foi un fracaso. Que non conseguimos evolucionar o anteproxecto provocando unha diminución do impacto nunha zona sensible da cidade, que non hai seguridade xurídica, porque hai varios recursos en marcha e co reparto económico inxusto. E co alcalde siga negociando, que non nos dá máis tempo, que non é o que nos queremos seguir facendo. Son os plazos deste ciclo de fondos e a posición ríxida, tanto do Goberno Central como de Augas de Galicia con este tema, que acaba sintetizándose en un trágala por responsabilidade que nós non estamos dispostos a asumir. O que sí quiso deixar claro o rexedor é que este é un mal convenio para a cidade e que non lles gusta. O alcalde agora bota en falta unha posición de cidade para ter a mellor depuradora. En canto a un presunto plan B no caso de que este convenio sexa rexeitado, Noriega non quixo explicitalo. Así as cousas, o PSOE elevará o conflito da depuradora ao Parlamento galego. Os socialistas denuncian as trabas que a Xunta lles pon para conseguir información do proxecto de EDAR do Souto. Advirten, ademais, que a Unión Europea podería impoñerlle unha multa a Santiago de preto de 4 millóns de euros.
O voceiro do Grupo Parlamentario Socialista, Xaquín Fernández Leiceaga, chegouse hoxe ao Concello para denunciar a falta de transparencia da Xunta á hora de facilitarlles información sobre o proxecto da nova depuradora. O PSOE quere que o conflito de Edar chegue tamén á Cámara Galega, xa que a perda dos fondos europeos está ao límite. Fernández Leiceaga aproveitou para pedirlle ao Goberno de Compostela Aberta madurez á hora de tomar decisións. Unha parte, a Xunta de Galicia, e por outra, o Concello de Santiago, que son as administracións que están operando no territorio que teñen que tomar as decisións. E unha e outra teñen que facerse responsáveis desta situación e non pretender trasladarlle aos grupos políticos que non están gobernando a responsabilidade de tomar unha decisión, por custosa que sexa esta. Gobernar é elexir e gobernar é facerse responsable das decisións. Entón, hai que facer unha apelación a madurez daqueles que están ao frente dos asuntos. Non? Os socialistas explicaron que a única información que lles facilitou a Xunta foi a relacionada coas ameazas de sanción chegadas da Unión Europea e que poderían supor para Santiago unha multa de 4 millóns de euros. Sí, recibimos unha información de que estaba pendente unha multa por parte da Unión Europea á Xunta de Galicia pola ausencia de varias depuradoras, entre elas a de Santiago. ¿No? Non sabría decir con precisión cal vai ser o impacto que pode ter isto sobre Santiago de Compostela, pero supoño polas cifras que se está manexando que isto pode ter un impacto, esta multa, de alrededor de 4 millóns de euros. ¿No? Os socialistas volveron denunciar que o convenio da Edar do Souto non garante a mellor tecnoloxía, aumenta os custos con respecto ao proxecto anterior e encarece a aportación que o Concello ten que facer para a súa construcción. Hoxe conmemorase o Día Mundial contra o Cancro Infantil. Houbo varios actos na cidade, o máis importante tivo lugar na entrada do Hospital Clínico de Santiago. Con música, así celebrou a SANOC, a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia, o Día Mundial contra o Cancro Infantil. Foi nun acto que tivo lugar no hall do Hospital Clínico. Dende o colectivo quixeron así apoiar os enfermos e as súas familias. As administracións, dende a SANOC, lle exixen unidades oncolóxicas específicas e máis investimento en investigación. Abrimos páxina cultural e facémolo achegándonos ao CEGA, que inaugurou o seu programa de 2018. Fixo cunha exposición do artista catalán Antonio Muntadas titulada Estrategias do Desplazamento, que estará aberta todo 17 de xuño. O Centro Galego de Arte Contemporánea vén de inaugurar a exposición que abre o seu programa para este 2018. Así, a todo 17 de xuño, poderemos ver no CEGAC unha mostra do consolidado artista catalán Antoni Muntadas, que revisa algunhas liñas do seu traballo e inclúe proxectos específicos inéditos. Baixo o título Estrategias do Desplazamento, podemos ver varias partes, entre elas tres series tituladas Venecia, Guadiana e Finisterre, que representan respectivamente a idea de perderse, desaparecer e irse. Tomo el riesgo de hacer una interpretación de Finisterre personal. En Galicia. ¿Eh? En Galicia. Por eso digo, lo tomo en este contexto en que para todo el mundo es un lugar simbólico, real, ficción, etcétera. Es la suma de muchas narraciones que soy totalmente consciente. He tomado la decisión de mirar al horizonte y llevar no solo la idea de espacio, sino de tiempo. O sea, implica una idea de pasado, presente y futuro, el horizonte como lugar de devenir. Ademais, tamén podemos ver proxeccións e outras series de fotografías como as que están centradas nun aeroporto. A mostra pretende interrelacionar imaxes e texto e interpretar espazos. En clave deportiva, saiban que este sábado celebrase no pabillón de Santa Isabel o Campeonato Galego Grupo Show de Patinaxe. Organizado polo Club Deportivo Fontiñas, está prevista a participación de 250 patinadores. O Club Deportivo Fontiñas organizou unha vez máis o Campeonato Galego Grupos Show de Patinaxe. Esta 17ª edición é a segunda que se pone en marcha da man do equipo compostelán que vai competir nas dúas modalidades da competición, grupos pequenos e grandes. As participantes contan con idades dende os 13 aos 33 anos e serán 20 clubs das provincias de Pontevedra e A Coruña. A cita será o sábado 17 no pabillón de Santa Isabel.
Vai reunir un total de 20 clubs de toda Galicia, 8 van a participar na categoría de grupos grande e 12 na categoría dos clubs máis pequenos e, bueno, vai a reunir, hai unha estimación de participación de alrededor de casi 250 participantes entre patinadoras e patinadores, non? E vai a desenvolverse, como digo, ao longo de todo o día. Teremos pola mañá as sesións de vai a haber sesións de adestramento e pola tarde a competición oficial a partir das 5:30 en Santa Isabel. Toca mirar Caroce para saber que tempo teremos nos vindeiros días, unha información que nos achega como cada día a Meteo Galicia. O venres o ceo estará cuberto en Galicia con chuvias persistentes nas provincias da Coruña e Pontevedra máis ocasionais no resto. As temperaturas terán un lixeiro descenso e o vento soprará frouxo de compoñente sur. O sábado amenceremos con ceos parcialmente cubertos, aínda coa posibilidade de algunha chuvia feble no litoral norte. A partir do mediodía abriránse grandes claros. As temperaturas terán un descenso máis acusado nas mínimas e o vento soprará frouxo de compoñente norte. No domingo agardamos ceos pouco anubrados con intervalos de nubes altas e néboas matinais en comarcas do interior. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso con formación de xeadas no interior e o vento soprará frouxo do nordés. O venres en Santiago agardamos ceos cubertos e chuvias que irán remitindo cara á noite. As temperaturas manteránse sen moitos cambios. O sábado amenceremos con ceos cubertos que darán paso a ceos con nubes e claros pola tarde. As temperaturas mínimas caerán moderadamente e as máximas manteránse. O domingo volve a estabilidade, polo que agardamos ceos pouco anubrados e néboas matinais pola mañá. As temperaturas continuarán sen cambios. Antes de rematar, repasamos a nosa axenda cultural con algunhas actividades interesantes para o seu tempo de lecer. Isto foi todo pola nosa parte, nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.